Señoras e señores, son as 6:32 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Aínda non nos seguides nas redes sociais. Que mal, non me fajades isto. @Voltas co Prato e están todas as receitas que cociñamos todos os días e que nos enviades vos. E fan unhas persoas maravillosas que temos neste programa. Que pasen, por favor, Xulio e Merchi, un aplauso para eles. Que pasa, tío? Que pasa? Xa te trabaches, Non me trabei. Sí, tal. No, Sí, tal. Estásme tangando. No. Ti non entendes as pausas valorativas, Sí, no. as pausas de interpretación, Eso... o quedo en silencio e arranco. Trabucaches. Non me traboquei. A que sí? Iso é mentira. Non escoitei, non estaba escoitando. Non. Eu sí. E se ti nunca escoitas o que digo? Siempre, gañotas. Mentira. Bueno, xe está con nos Merchi, que xa levaba, que, unha semanilla, dúas, en vídeo? Dúas? Unha semana, non? Unha máis? Non recordo. Fixoseme eterno. Teño traballo moito, a verdade, Fixoseme eterno, unha semana sen ti, De verdade, normal. A min tamén. A ti tamén, verdad? Vale. Está guai que veña Merchi, porque como sabedes, eu son un home moi larpeiro, moi lambón. Creo que hoxe vamos ter larpeirada. Ti que dis? Apetece? Eso parece. Non moito. No, porque ti non é o teu, verdad? No. Pero de Merchi sí, como sabes que eu quero que gañe Merchi, hoxe coincidamos larpeiradas, imos ver que nos trae Conchi da Estrada. Ola, son Conchi de Cuntis, veñemos a explicar como aproveito eu as sobras dun bizcocho. Bueno, isto todo chamase boliñas de chocolate. Desmijo a ben, mezclulle un pouco de nocilla, ou de queixo, ou de coco, ou de calquera cousa, fajo unha boliña con eso, despois baños en chocolate e metolle un pau e fajo tipo piruleta. Un besiño para todos e que vos aproveite. Conchi de Cuntis, que dixen que era da Estrada, pero non, Conchi é de Cuntis e trouxenos unha receita maravillosa. Hoxe imos facer gochada, hoxe imos facer chocolate, biscoito. Mirade como me derreto pensando no chocolate que vou comer hoxe. Increíble, De verdade, Hoxe estou moi emocionado. Sobrou biscoito na casa. Sobrou, que sei, tivestes un aniversario, a festa parroquial, o que sexa, sobrou biscoito. Pois non vos preocupedes, porque aquí estamos, os do Voltas co Prato, para aproveitar ese biscoito. E non me trabei nada. A que non, Xulio Mato? De momento. Fan cañotas. Que vas facer? Pois vou aproveitar un biscoito. Eso que na miña casa non aproveitamos porque nos sobra. Nos facemos 3 biscoitos semanais. E pápanos, 2 pequenas que hai por ali correteando. A tua muller máis ti ou as pequenas? No, as pequenas. 3 biscoitos á semana? 3 biscoitos, De tratalos de usted, Que dixo? Sí. Mi má. Está medrando, cañotas. Está medrando, es un comilones. E gústanos que coma, Claro, que se comer, alimente. ten que comer. Conchi propoñía uns boliños, non? De unhas bolas de biscoito. Eu vou facer 2 cousas. Sí. Vale, vou facer unhas boliñas de biscoito que se espetan e uns bombós de biscoito tamén. Podemos lle chamar biscoito ao espeto? Podemos chamar como que iras. Biscoito ao espeto. Ti é o presentador. Biscoito ao cañotas. espeto, hoxe non a Voltas co Prato. Teléfono de afectados ao espeto. Os de Moralla, non? Que nos chamen. Bueno, Xulio vai facer, creo que uns bombóns, non? Unhos bombóns. Uns bombóns rechos así de biscoito aproveitamento. E unhas boliñas. Biscoito ao espeto. A ver o que sae. E todo isto con biscoito receso, que é o que máis nos gusta. E Merchi, a mestra, a dona, a absolutísima, ilustrísima dos doces neste programa en Galicia inteira, con que nos vai sorprender? Pois vou facer tamén unhas boliñas ao espeto, Hola. con biscoito receso, biscoito espeto, Moi ben. con biscoito receso, que dese, pois que nunha merenda que sobra un cachiño, que se pode mesturar con as galletas, con un cachiño roscón, podese facer aí un variado. Espero, polo vosso ben, agardo, que lle botedes chocolatos dous. Home, claro. É que a mí dame moita cousa, verte. Sí, verdad? Pois hoxe, señoras e señores, cociñamos biscoito ao espeto con chocolate. Marchamos con Xulio Mato. Ves comigo. Veña, imos alá. Ai, chocolate. Sabes o A que vida do máis me tranquiliza? Que vexo que Que estar moi objetivo hoxe. está o objetivo? Sí. Ti crees? Sí. Por qué? 5 veces levardito que queres que gane Merchi. Bueno, pero ainda non... Se o dixera algunha vez máis, pensabas que iba con ela. Claro. Se o digo 5 veces é que estou así, non? Sí, non? Normalinho. Non sei. A mí terme moi aburrido. Bueno, Xulio Mato non sei se vai empezar polos bombóns. Vou empezar ou por os bombóns, sí. Vale. Mira, xa teño aquí un pouco de chocolate negro, Sí. un poquinho de aceite de xirasol,
que nos vai servir tanto para darlle un pouco de brillo como para licuar un poquinho o chocolate, vale? Moi ben, como sempre, o chocolate para derretelo, O baño de María. O baño de María. Sempre o facemos, Nos aí está. non imos a temperar, vale? O ideal é a temperalo, canto mellor se tempere, máis brillo vai ter ao final. Ah, porque vale? brilla, se o deixas temperado. Claro, se o non temperas sabía. e cada ten o brillo. Entón, eu vou facer, mira que bonito, Fixadevos os moldes, que chulos, Moldes de corazón. Vale calquera está. molde. Pero De ti- feito, normalmente este blando, os bombós normalmente utilizas un molde de plástico rígido. Ti non te trabas, verdad? Nunca. Pero eu xa tiñas chapas. Entendes? Vale. Entón, rígido, por qué? Porque unha vez que o rellenemos, hai que darlle un golpe, pum, para que caia Pa todo que o caia. sobrante. Vale. Pero bueno, vámoslo a intentar con este. Pues vale? veña, vai Entón, dando. mira, temos por aquí muchísimo chocolate negro co aceite de Co aceite de xirasol, xirasol, vale? un chisquiño, non? Unha Vale. pizca. E aquí, isto é un pouco de chocolate, mira como está. Ola. E tamén outro sobrante. Está como de mousse, Sí, sabes? é un chocolate, o típico chocolate que faz na casa para comer cos churros. Pois unha vez que queda, o que queda no fondo da pota, pois vámoslo utilizar tamén. O sea, que Entón, tamén temos aproveitamos o chocolate eso é. do día 1 de xaneiro. Eso é, temos Perfecto. doble aproveitamento. O día 1 de xaneiro. Por lo tanto, mini punto para min, doble aproveitamento. Dobre aproveitamento, sí. Sobre todo un mira, chocolate de xaneiro que utilizan maio. Vamos a ver como vai eso. Isto non caduca, hombre. Isto non caduca. Bueno, mira, Entón, un botas, poquinho de queixo crema, Vale. máis ou menos a mesma cantidad que de chocolate. Ajá. E agora un biscoito que teña reseso na casa, que o vamos desmigar e vamos a hacer unha pasta. Pode ser calquer tipo de biscoito, quero dicir, de A ver. calquera sabor ou... Pode ser de calquera sabor. Tal como estar facendo, é mellor que sexa de chocolate ou normal. No, é igual calquera. O que sí, o ideal é que non sea moi areoso. Este, por exemplo, un biscoito que sobrou que fixemos con manteiga. Ajá. Vale, se é moi areoso, hai que humedecelo un pouco, porque ti xa sabes que o bizcocho cando se pon reseso é porque perde humidade. Claro. Perda auga. Claro. Perda humidade. Hai mira, algún truco ou algo para que se manteña na casa? Porque eu, por exemplo, que eu fago. teño ansiedade por comer cando está ben. Claro, o que Come fago má é ansia, sempre tapalo con papel film, que lle dé o menos posible o aire. Ah, pero tapalo ou envolvelo en papel O sea, film. envolvelo en papel film. Envolvelo en papel film e desa maneira pois vai nos aguantar un poquinho máis porque ten menos contacto co aire. Vale. Vale, entón, mira. E se tes destas cousas para poñelo ao vacío, mellor, non? Que hai Home, xente que ten, por exemplo, na neveira, sí, sabes, pero- que lle chupa o aire. Pero hai que ter cuidado porque se fai moito vacío, pode romper o biscoito. Ah, Pode vale, esmagar. Con que tapes con papel film é suficiente, Entón, o vale? máis cómodo é papel film. Papel transparente. Perfecto, vale. papel transparente, Film é sí. unha marca, pero Bueno, pues transparente. Plástico transparente. un plástico transparente. Moi ben. Pois mira, vamos a ir facendo así unha pasta que nos vai servir para reencher. Entón, ves que aquí, colle isto moita vai ser o humedade? recheo do bombón. Este vai ser o recheo do bombón. Vai Vale. ser un biscoito con crema de chocolate, o sea, cun chocolate que nos sobrou e unha cremiña de queixo. Hola, que guai. Teño que ir equilibrando hasta que me quede algo que poda manipular ben. Sabes? Sí, porque de momento que estás No, enchendo de- as maus de chocolate. No, sí, pero mira, xa van Biscoito. soltando. Ves como vai soltando xa? Sí. Fixadevos, Bueno, pois vamos deixar aquí manchando as mans a Xulio Mato e marchamos con Merchi, dona dos doces, rodar. Xa estamos. Veña. Queridísima, excelentísima Hola, señoría, cañotas. como está? Moi ben, pois Ben. mira, facendo boliñas como se foran croquetas. Hola, Desmiguei que guanes. todo o biscoito que estaba reseso, era biscoito de chocolate, poderíamos meterlle un cachiño de biscoito de soletillas ou o que Hola. teñamos. E para poñer polo medio, Que para vas facer, poder facer esas boliñas, ten que haber algunha crema. Pode ser unha crema de queixo. Que vas ou- facer, Merchi? Xulio, eu empreguei unha crema de chocolate Merchi. e abelás. Merchi, Chocolate. non fagas eso, Merchi. Merchi, Biscoito reseso con crema de chocolate. por favor, que teño unha reputación que manter, E a xente sabe que eu debezo por estas cousas. Boteille unha cullerada así boa aquí no biscoito, remexín un poquinho coas mans e agora teño que facer como se foran unhas croquetillas. Doulle forma de boliña Ai. e deixo así. Mira, sabes que me gustaría unha cousa? A ver, Sabes que estaría super guai? Que cada vez que ti fixeras un postre, unha sobremesa ou así, cando eu me chegase a ti, Sí? soase como un canto gregoriano, en plan... Oh, sabes? Porque sería super guai, porque todo o que faz é para derreterse. Joder, cañotas. Sí, sí, Cañotas que eres máis empalagoso co... Xulio, ti estate tranquilo porque agora vai vir a nosa convidada a ver que lle parece todo o que estamos facendo a nosa queridísima Conchi e Cuntis. Un aplauso para ela.
Hola. Hola, Hola, Conchi. Conchi. Buenas. Perdoa que antes dixen que eras da Estrada, eres de Cuntis. Son de Cuntis. Non, eres de Cuntis. Bueno, e Boas non o negas, tardes. como dimos de Lugo. Son de Lugo e non o nego. Eu son do baño. Ah, Do baño de Cuntis. do baño de Cuntis. Do baño de Cuntis. Moi ben, pois benvido ao programa. Igualmente. Vamos falar de biscoitos hoxe, ou de aproveitamento de biscoitos. Queres ver o que está facendo Merche? A ver. Vamos alá. Veña, Ti con fas Merche así rodar. máis ou menos, Conchi? Dime. Faso máis ou menos así? Parecido, a ver, así, igual. No, ti eres máis de facer o biscoito. É que, Ou non? a ver, somos moitos, entonces, cando chegan a quedar así un pouco receso, non chega nunca Claro, receso. nunca chega receso. Pásate como con Xulio, a Xulio na casa. Claro, nós xa comemos todo antes. Xa. Entonces, fajo menos veces, pero cando fajo, Claro. chapó, A ver, tamén Fago che ben. unha cousa, Conchi. O mellor sempre é comelo todo. Claro. Que Pero- despois che sobra, Pero pois faz isto. para eso facemos Claro. eso, cando nos sobra Mira, algo. ahora Moi que ben. temos as boliñas feitas, temos que o chocolate que está derretido, insertamos as boliñas, porque así ese chocolate arrefría e vai facendo que pegue. E así despois é máis fácil bañar as boliñas. Utilízalo como pegamento. Atención, porque Merche Rodal xa o fixo algunha vez co ovo Sí. de Pascua, recordes? Sí. Que o pegaches tamén con chocolate quente. Truco de Merche Rodal, utilizamos o chocolate para que peguen eses pauciños no O chocolate noso biscoito como aspecto. pegamento. O chocolate como pegamento. Sí. Pero sabe ben. Así. É un pegamento especial. Pegamento saboroso. Moi É ben. así. Pois vamos E despois bañamos en chocolate. Sí, vamos te deixar aquí, vamos te deixar pinchando e marchamos ben. con Xulio, vale? Vamos para lá, Conchi, a ver que fai Xulio. Hola, Conchi. Xulio Mato. Hola, Julio. Pois agora vou facer o margocho de todo, que vou encher con este chocolate que teño xa Má. derretido Buah, e temperado. Buah, isto todo Vamos a encher. arrefende, maravilla. Puxen un guante porque é un pouco pringoso. Sí. Pero mira, vamos ir botando así, un É que- poquinho inclinado. Xulio co biscoito receso vai facer bombos. Claro. Hai que facer algo diferente. Hai que facer Claro, algo vamos a facer distinto. os bombos, inclinamos así un pouquiño, Hacer ves? cosas diferentes. Para que vaya caendo. Ala, que pasada, eh? Claro, vamos ir botando así nos focos. E pos críos, Esto, pos eso iba a críos, decir eu, hombre. Conchi. pos críos é ideal. Esto é ideal pos críos e para poñer dúas lavadoras despois. Pos críos. Bueno, as lavadoras hai que poñerlas igual. Aí que está. máis dá. Por eso. Un día máis, un día Mira, menos. entonces ahora máis dá do que van? sacudimos un pouquiño. Vale, vale. E É como a cobertura, non? vamos a dar, Do eso, bombón. vamos a dar a volta. Claro, vamos a encher ben para que damoslle polos dous lados para que nos cubra todo o bombón, Moi guai, vale? moi guai. O que decía Conchi está moi ben, porque esta é unha receita destas tamén que podes facer cos pequenos da casa. Claro. Cos netos, cos fillos, que diste, por mira, Que lle vamos... gusta amasar. Claro, justo lles amasar un día que chove, mira. así como hoxe que está aí, que non poden ir ao parque, non poden Ai, sair eu cando fora. están de vacacións. Ou cando están de vacacións. Tes moito Mira, tempo Conchi, para xogar este con vai ser eles. o meu recheo. Vale, pois Ves? mira, volvemos a acudir. O meu recheo leva crema de chocolate, leva biscoito, biscoito reseso como falamos, e leva un pouquiño de crema de queixo. E agora, o que decías, se isto fora rígido, daríamoslle un par de golpes Sí. e caería todo. Pero Xa. así vámonos sacudindo un pouco Vale, e xa o vale, teríamos, vale, vale? Axudámonos cunha espátula para quitar todo o sobrante Ah, moi ben. e volvemos Mira que apañado, Xulia, dicía que non sabía dos postres ni das sobremesas. Mira pa aí, Pero E ao de final cociñar faixe que uns algo. O bombos. que pasa que sí que é certo que é algo que é sucio, estou facendo máis limpo que poido dentro de... Estalo facendo moi limpo. Vale. Moi Entón, limpo. ahora isto levaríamos la nevera media horiña para que endurecera o chocolate. Como non temos tempo, vou non ir renchendo. Ajá. E despois vamos a botar outra capiña de chocolate para Vale, sellar. tería que estar na neveira sobre Nada, media hora media horiña arrefriando. aproximadamente, eso é. Ves, Vale, despois vale. iríamos poñendo un Perfecto. pouquinho desto que é moi sinxelo e vamos ter algo cruxiente por fora e por dentro, pues, jugosiño como temos aquí, ves? Moi boa idea. Conchi, despois de ver esta receita dos netos, ou que podes facer cos netos, non sei cal das dúas che di a ti que Ai, pode as- estar millor. As dúas teñen moi boa pinta, Non arriscas, non me vas decir De ninguna momento non, teño que probar, teño que probar. Ti eres de probar con eres Son de larpeira, probar, verdad? Sí, sí. Bueno, pois se eres larpeira, de Teño que momento probar. vas ter que esperar... Agora que están moi ben, Tamén as dúas. Están moi ben as dúas, sí. Pois de momento vai esperar a zona de sufridores, vale? Sentarte Moi ali. ben, vale. Veña, un aplauso Veña. para Conchi de Cuntis, que está con nós no Voltas co Prato, facendo sobremesas, doces, estamos facendo maravillas hoxe no Voltas co Prato, ou non? Hombre, sempre facemos maravillas. Sempre facemos maravillas, é así. Imos ir ata Cabanas. Ali está Bea, que tal? Boa tarde. Hola, moi boa tarde. Como estás? Pois ben, vendo toda esa chocolatada que tedes aí no medio. Xa, eu volvo a estar neses días de que o paso mal aquí, sabes? Paso mal porque están eles probando e dime, non pedis comer este que queme programa, non pedis comer, entón No, non sí, podo probar. podes probar, eh? Ah, podo probar? Home, podes. Ah, vale, entón vou probar. Home, proba Oxe, aí. eso é de sufrir. Eres un sufridor. Mira, vouche facer sufrir un pouco, vea, veña, mira, pa. Mima. Mira, A ver, olo. Está moi boa, Ah, que está rico, hombre.
Pero ti non te fías. Moi ben, Está moi ben. Moi ben, Mira, e Mira, agora... vea, creo que vai cubrir os bombós con chocolate. Ahora vamos a cubrir. Da mesma maneira, inclinando un pouco. Que gochada, é verdad. Que gochada. Vea, estás ben? Di que si, vea, que... Estás ben? Sí, oiches, Os doces teñen que ser gochos, si senón... queres que chamemos Moi ao 061, chamámolo, Non, mandádeme un tupper. Mira, ves, cubrimos todo ben. E Mira, outra mira, vez mira, ca mira. espátula, pasámolo. Ves? E aí está. E agora isto iría Que pa pinta. nevera media Mima, oriña. bombóns de chocolate aproveitando o biscoito que nos sobrou da festa, vea, case nada. Cando sobra, Cando sobra, eso se é. sobra. Bueno, a ver, Cando sobra. aquí tamén somos un pouco máis de que nos sobre, de que nos Bueno. falta. Eso é así. Claro, que se non sobra non chegou. Sí, a media galega é sí. É así. Bueno, vea, pois mandamos un bico moi grande, xa sabes que estás convidadísima e podes vir cando queiras, vale? Moitísimas grazas. Veña, un bico grande. Un Chao. biquiño. Chao. Chao. Veña, ti quedas aquí, non? No, é boa neveira. Vas a neveira? Sí. Vai a neveira. Xulio Mato, atención. Ti vas a neveira, Vai. canto tempo? Hasta que endureza o chocolate. Media oriña estaría, Media oriña damos a Xulio e que levante a man o que teña un pouco de biscoito na casa. Non está mal, pero claro, a mágoa é cando vai quedando atrás e xa non está igual de rico, Pois como estades vendo, para iso tamén temos solución. Sexa biscoito de yogur, chocolate ou vainilla, sempre se pode aproveitar, aínda que estea algo receso ou mesmo se parece cemento armado tamén. Probade a desmigalo e mollalo en leite, xarope ou chocolate. Dádelle un xeitiño e teredes unha riquísima lambetada. Por certo, que todo isto tamén vale para facer con magdalenas, galletas ou rosquillas desas que parecen case de pedra despois dunhos días. Buscade na alacena e facede probas coas nosas receitas de hoxe. Como sempre, estarán donde? Nas nosas redes sociais, @voltascoprato. Seguídenos, que xa somos 4.000 e pico, queremos chegar aos 5.000, e aos 6.000 e aos 10.000. Fixadevos en merche, fixadevos en merche, fixadevos en merche. Fijadevos que se trabucou. Trabuqueime, sí, pero fixadevos en merche, que é o máis importante. Teño as boliñas, o chocolate xa refriou. Fixen algunhas de chocolate branco. Para, Botas. stop! Fíxate neso, que está vendo a xente na casa. Aí xa ten unhas feitas. Sí. Fixadevos que maravilla. Gastronómica. Se tuvera tempo, meteríaos na neveira, quedarían así perfectos, pero bueno, Si sabes? tiveras tempo, comería o seu. Eso é o que iba a pasar. Mira, tiña un bol de chocolate negro, outro Ajá. de chocolate blanco, por eso hai unhas con negro Xa. con pirutillas negras, outras de blanco con crocanti de amêndoa. Xa. Estas vamos a facelas marmoladas, que é que no bol de chocolate blanco Marmoladas. verquín un pouquiño de chocolate negro. Vamos a ver que pasa. Vale, eso é como 50-50, non? Ou un pouco Sí. de que quedan así... A ver, vamos a ver, mira. A ver... Bueno. Vale. Bueno. Xulio, recolle as túas cousas e marcha para a casa. Bueno, Marcha para a casa, recolle as cousas. Xa, veña, ala, estás serio? ben? Sí, todo ben? no, teño que sacar os bombos despois. É verdad, queda Deixamos a refriando un pouquiño, non temos moito tempo. Despois adornamos algún, vale? Ala, Vou facer, mira, metemos. que chulo. Non, o truco Sabes que para este estaría... acabado é non remexer moito, vale? Para que queden as dúas, Sabes os que dous estaría máis chocolates. mellor ainda? Dime. Que non che temblaran as maus. Xa, pero é imposible. Pobre Merchi. No final sempre, ao principio Pobre tamén, Merche. pero no final sempre me collen Bueno, aí. increíble, Queda moi bonito. Biscoito, fixadevos que preciosidade, que bonito, Por dentro leva crema de cacao, non? Crema de cacao e Ajá. biscoito de chocolate. Ali, mira. Crema de cacao e biscoito de chocolate. Aí está, pois aí vai a pregunta de concurso. Con que mesturou Merchi os restos do biscoito? Crema de cacao. Xa está, válenos. Esa está. Válenos. 664-4834-19, chamade 50 euriños en xogo, estamos a xoves, mañán é venres, hai que ir aforrando para a fin de semana. Pois así, hai moitos Merche, acabados. gústame moito así E a mestura queda esa, precioso. Sí. Outros eso, pois con amêndoa, Ah. con virutilla, incluso cos de coloríns para os nenos. Ajá. Pero así simplemente sinxelo e bonito, Gústame, despois gústame que lle botes os virutas ou de amendo, de chocolate, está Para así guai. tens que probar todos. Está guai. Non sirve con coller solo un. Está claro que hoxe Fran Cañotas vai probar, non voltas co prato. Veña, vamos a repartir 50 euriños. Aí está Ramona de Ourense. Ramona, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben. Estás ben? Vos tamén. Nós, de maravilla. Xa ves, Ramona, nós estamos encantados aquí facendo cousas con chocolate. Como va a estar mal? Claro, que rico que está. Claro, é así. Ti eres lerpeira ou non? Hombre, muchísimo. Encántame os de Ourense que din muchísimo. Entón di, hombre, muchísimo. Eso é que é moi lerpeira, Ramona. Moito.
cal é a larpeirada que máis che gusta? Bueno, sobre todo chocolate. Pois mira, Chocolate con chocolate. Estás no programa ideal, hoxe aquí, con chocolate. Veña, vamos alá. Por 50 euriños, con que mesturou Merche os restos do seu biscoito? Con chocolate, con boliñas de chocolate. Con que? Con unha... Con boliñas, puso boliñas de chocolate. Sí, pero con que o mesturou? Estácho enseñando aí, que é? Ai, con crema de chocolate. Moi ben, Ramona. Moi ben, Ramona, moi ben. Tivemos aí que escarbar un pouquinho, pero dixéchelo ben. Dixéchelo ben. Foi unha pista pequena. Sí. Moitas grazas por chamar 50 euriños que van para ti, vale? Vale, gracias a vos. Veña, chao, chao, Ramón. Chao. Ti xe remataches, non? Eu, bueno, adorno un Quedache pouquiño. adornar e pouco máis. Pois marchamos con Xulio. Mato. Xulio. Mato. A ver, E aquí a que ves? ibas Se facer... xa tes toda a tua vida ali. Sí. Xa fixeche a vida fora. Estás fastidiado, non? Home, claro, estou celoso. Estás celoso, non? Home, claro. Estás celoso. Mira, pongo a cara outra vez, que non a virus da casa. Pero Mira, hai que poñer a mira, música. Estás celoso? A ver, A música? a música... Estás para un sketch de Land Rover, eh? Eu creo que está para sketch de Land Rover. Veña, Bueno, mira. mesturando aí. Estou para facer os espetos. Mira, aquí Vale. mesturei un pouco de cada biscoito que teño aí e un poquinho de mermelada de framboesa, vale? Entón quedame esta pasta. Eso ten que saber moi ben, tamén, Home, claro. Mira, Home, claro. e aquí teño... Claro, non tan ben como de Merchi, por supuesto. Eso vai estar difícil. Claro. E aquí teño as framboesas, entón vou ir collendo. Ah, vas meter vale? no medio. E vou meter no medio Que unha guai. framboesa Que e vou guai. ir facendo unhas boliñas Moi ben. que despois vou bañar neste chocolate branco que teño aquí. Vale. Porque Xulio ten aquí o chocolate branco, entón o que vai facer con esas boliñas é bañalo aquí. Claro, vou ir Fixádevos, bañando. Claro. Que maravilla. Que no, repito, Non nada que ver. Nada que ver. Por Dios. Nada que ver co de Messi, pero bueno, valo intentar. pero vou intentar. Vale. Vou intentar. Así E es. vou bañar, despois vou decorar así con os colorinchos. Un pouco como fixo ela, non? O de sí, para que bañalo e non- decoralo un para que non- pouquinho. Eso é, xusto. E digo eu, vale calquera froita. Neste caso Vale, tes vale frambuesa, arandos, vale ambos. amorodos, vale o que queiras ti. A ver, o ideal é que teña un poquinho de acidez para contrastar co dulzor, Ajá. entón para que lle faga así un pouco de... No, eu estou De moi a chiste. tope tamén con esta receita, Bueno, Ainda que non non tan a parece. tope, non tan a tope. Ainda que non parece. Ainda que non parece. Pois eres bo actor, porque non parece. É que de eso se trata, Xulio. Claro, claro. De eso se trata. Vale, xa virás. Xa virás, E yo, xa virás. eu non estarei. E ti non estarás. Claro, cando... Oh, pobre Xulio. Bueno, ahora vou intentar bañar algún. Vale, veña, bañame algún aí para Baño chungo. que o vexa a xente da Pois casa. veña, baño un. Veña. A ver. Colle aí. Espera, vou lavar as maus. Pero collo eu. Non vou coller eu que non yo te volvas, non te vou destrozar Claro, e non vamos, quero. con cuidado. E non quero. E vámonos a chegar aquí. Fixadevos o que estamos facendo hoxe con biscoito receso, Sobrou vos biscoito, sobrou vos chocolate. Ai, ves, por iso... Pero arreglamos. Por iso é difícil que gañes hoxe. Entendes? Porque a Merche non lle caeu ningún. Que Merchi xa os tiña feitos. Tes unha... Xa os mirache. Estás poñendo unha cara de asasino cada vez que falo contigo. Ai, entón... Está moi No, ben. non ten boa pinta porque me caeu. Queres Pero que- vámoslo a arreglar. Espera, coño. Cociña en directo na televisión de Galicia, señoras e señores. Isto é o que pasa. Isto é o que hombre, pasa. Xa ben, espera, túmbaos, espera. non lles poñas Sí. paliños, xa está. No, pero teño que lle poñer o paliño, Ajá. porque quero que vaya co paliño. Vamos Vamos deixar a a intentar, Xulio vamos a intentar. coa axuda de Merchi. Vamos a intentar. E vamos marchar a falar co público do Voltas co Prato. Ai, non teño aquí o micro, bueno, teño ali. Vou falar co público, veña. Ves, como vai, Deixamos mira aquí a como vai, Xulio, mira como vamos vai, alá. niñatos, que xa vai. Vamos alá. Este chocolate Sí, está que Xulio, que está moi mejor, bonito, Este chocolate Está moi está ben, Ai, ai. Hola, que tal estás, Conchi? Como estás? Moi ben, moi Ben, vamos a dar un aplauso a Conchi, que está con nós aquí. Un aplauso para Conchi, veña, un aplauso. Estás ben? E, digo eu, agora que facemos? Pois agora teño que probar. Xa, pero eu levo... Despois opinar. Xo sei, pero eu levo todo o programa dicindo vai gañar Merche, vai gañar Merche, vai gañar Merche. A Julio vai costar un pouco. Eu opino como a ti. Sí. Por qué? Pero por qué? Porque sí. Ti dixe, porque sí. Sí, así porque sí nada máis. Ui, Eu vexo que Merche se desenvolve mellor. claro, claro. Ese é o problema. Esas cousas cheiran, é verdade. Sí, ben solexos. Ben solexios. Bueno, veremos o que pasa. A ver, hai que, Hai que probar. Non vai a ser que te sorprenda. Sí, claro. A ver, nesta vida non está todo dito. Non está todo dito. Non. Un aplauso para Conchi, que está con nós con a Voltas co Prato. Veña, vamos alá, con Xulio Mato. Vamos a ver se Xulio resolveu o pobre, porque me está dando o pobre pena. Sí que resolví, non ves como resolví? Resolviches. Sí. Bueno, que Sabes me que dis? pasa?
O ideal é, antes de pinchalo e poñerte a bañalo, hai que enfrialo un pouco para que faga un pouco de corpo. Ti enfriáchelo con maxia televisiva. Eu tive que facer magia porque senón Un pouco de maxia está televisiva vendido. e a refriaron, aí están. Oh, Entón, agora, como cando vas a unha jollería cara, sí, para traballar o chocolate, Sí. eu como teño moito calor nas mans, sí. teño que utilizar un Luvas, non? guantiño, unhas Unhas luvas. luvas. Entón, vamos a ver o que sale de aquí. Cociña de altura hoxe, Na Voltas co Prata. Cociña de altos vuelos. Cociña... Vale! Que corazón, Mira, a ver, que se vexan. É un Vais poñendo bomboncín, aí. bueno, poñer aí. Vais poñendo aí. Moi ben, bombóns de biscoito, aproveitando Bombóns, biscoito, Receso da casa, da festa. Home, aí. Moi ben, que chulos. E agora vámonos decorar. Vámonos Son preciosos, decorar. Xulio? Mira, aquí teño unha purpurina comestible para darlle un poquinho de brillo. Ajá. Vas a botar purpurina comestible. Sí, para que teñan un brilliño. Unha espijada. Escoita, as túas bolas que levaban? As miñas bolas levaban biscoito, No, xa, framboesa. pero que levaban, como? Biscoito, No, framboesa. que é o segundo que dixeches. Framboesa. Pois pregunta de concurso. De que son as boliñas que fixo hoxe Xulio? Que froita levan? Framboesa. Estás seguro? Hombre, 664 4834 19. Chamade a Voltas co Prato, 50 euriños, xa repartimos 50, queremos dar outros 50. Vamos con merche, vamos a pedir a Conchi, por favor, de Cuntis, que se levante. Conchi, levántate ben con nós. Un aplauso para ela. Ven por aquí, Conchi. Ven por aquí, camiña, camiña, camiña. Disfruta, que este é o paseo da fama. Sí, sí. Ponte aquí, ponte aquí. Este é o paseo da fama, mira para aquí. Coa pinta. Mira para aquí. Exquisita, Que facemos agora? Coa pinta. A probar. Escoita, podemos chegar a un acordo. Sí, podemos. Podemos chegar a un acordo. Sí. Non nos estás por que comer todos. Ai, pues ganas non me quedan, Podesme deixar algún a mí. Zampamos enteiros. Xa. Vale, aquí a protagonista es ti, así que Veña. cando queiras, Conchi, Probamos. podes empezar a probar Bueno, pues vamos as a dúas probar. receitas. Vou a probar esta. Media hora levonos facer receitas con biscoitos resesos, iba a decir recheos. Pero bueno, está recheos de biscoito. ¿qué es eso? Aí está. Este está moi rico. Mira, Vaya, por Dios. mira cómo proba. Vamos alá. Lidia do Barco de Valdeorras, que tal? Bien, bien, Como estás? bien. Estás ben? Veña, por 50 euriños, de que son as boliñas que fixo ese Xulio? De frambuesas. 50 euros que marchan pro barco. Provincia de Ourense. Gracias. Un bico grande, Lidia, cuídate moito. Vale, gracias. Chao. Hasta loguiño. Chao, chao, chao. Chao, chao. Esta Ai. é riquísima, de Julio, Claro. E ti dicindo todo o rato que non iba a ganar. No, esas son as que fixen eu. No? Tamén probaches bombóns. Pensei que solo probar, perdón, pensei que solo probar. Pero ti di que vas, Merchi. No, Non me pensei pises el que... terreno, ¿eh? Están pero ti di que vas. buenísimas, ¿eh? Perdón. Están Proba eso buenísimas. tamén. Tens que probar a bola de Xulio. Teño que probar a bola de su. Ui. Dixéchelo como... Está crujientito. A ver. Ui, dade máis maus, por favor. Está riquísima. Ai! Espera, porque Conchi de Cuntis estáse poñendo as botas e acaba de prender a dúbida na súa cachola. Sí. Conchi de Cuntis está dubidando. Conchi, quen gañou a Voltas co Prato do día de hoxe? Pues vamos a decir a Julio, por favor. Xulio, saltou a noticia! Saltou a noticia, Conchi, Pois sudei, Sorprendeu-me. Conchi. Sorprendeu-me moitísimo. Mira que botei eu todo o programa dicindo que iba a gañar Merchi. E eu tamén. A ti tamén. Eu tamén. Os dous aí dando ya a cabeza, verdad? Pero a veces non ves como a vida engaña. Bueno, eu supoño que Galicia estará igual, pero nós estamos alucinando aquí, Pues, eu Porque tamén, parecía... pero bueno. Bueno, como está o gañador? Ai. Aparte de sudando, Estou sudando, moitísimo, pasáchelo mal, Pasei no mal. É que eu paso moi mal con estas Podemos cosas decir tan que é o suor delicadas. da vitória, É o suor Sí. do riesgo. do risco. Bueno, as dúas receitas estaban espectaculares, finalmente gañou Xulio. Señoras e señores, vémonos mañá con máis receitas no Voltas co Prato. Queden coa actualidade coa hora galega. Chao, ata mañá.